e, bueno, foron comprensibles con esta actuación. Pero fixe falta ou realmente era molestia pois, dun taladro, unha pequena molestia? Eles non notaron ese cambio de o que sería o teu teito e o seu chan? No, eles non notaron porque eles seguiron as súas estructuras exactamente igual. Te contabas unha anécdota que me parece que reflexa moi ben o que é a rehabilitación ou unha parte de rehabilitación, que me contabas que de súpeto, picando unha parede, aparece un oco. Sí. Que era unha fresqueira que sempre estivera tapada. Bueno, tivera a súa función e despois quedara tapada. Sí, era unha fresqueira de pedra preciosa, neste momento está preciosa, rehabilitada, que non sabíamos que existía, simplemente ao picar unha pared para volver a reparala, apareceu, levamos unha sorpresa grande e hoxe en día está ali, que de logo unha cousa decorativa e bonita, queda bonita, vamos. Porque hoxe en día está reconvertida nunha librería. Nunha librería? Sí. Neste caso, na túa rehabilitación, para ti tiña que ter un cuidado moi especial porque ti sabías como era esa casa, ti viviras nesa casa, ou te criaras, non o sei moi ben. Sí, vamos a ver, nese espacio non foi de moi crié, eu onde vivía cos meus pais, físicamente era no piso superior, non? No segundo piso. Ahora, claro, a casa conocía perfectamente, non? Eu nacín aí. A casa estaba controlada, non? De arriba a baixo. Que pasa? Que cando tes esa necesidade despois de darlle un bo aspecto. Claro, un bo aspecto. Antes falamos do aspecto sentimental, pero é o aspecto práctico, non? Que é dicir, bueno, necesito unha vivenda, non? Pasamos dunha familia de ser 3 a ser 5 e necesitas espacio. Que faz? Pois optas pola rehabilitación, primeiro porque polo aspecto económico tamén, non? Unha rehabilitación parece moitísimo máis barato que a compra dun piso, sobre todo na zona bella de Santiago, que prácticamente é difícil. O precio de metro cuadrado é altísimo. Tes esa propiedade, sería unha pena inmensa deixala morrer. E ti que pensas, que imaxe pensas que ten a xente da rúa sobre a rehabilitación? Que é algo caro ou que é algo barato? Pois, eu polo que falo con xente, con amigos, creo que non teñen unha idea moi clara do que é a rehabilitación, non? Pensan que, sobre todo, que as cousas fanse moi dictatorialmente por parte dos organismos que interveñen nela. Neste caso serían Consorcio, Concello e Xunta de Galicia, non? Que dictan unhas normas que son moi rígidas, que aí non se pode tocar nada, que non podes nin tocar, e non, a realidade non é esa, non? Creo que hai bastante flexibilidade e bastante comprensión por parte dos tres organismos, non? Que no meu caso concrétase no Consorcio de Santiago, non? Penso que a idea está equivocada, non? A xente non... Ainda que a cousa vai a máis, non? Cada día as rehabilitacións van a máis, hai máis información, a xente estáse dando conta de que non son tan inflexibles como eles din, ainda que hai algunhas cousas por lo que está claro que non se pode que non se pode loitar. Carlos, moitísimas grazas por achegarte aquí, por contarnos un pouquiño como foi a túa experiencia, e ímonos agora á rúa, ímonos a ver unha enquisa na que Carlos Mera adiantábanos un pouco os resultados. Esta enquisa demostra o descoñecemento que ten moita xente e ese medo a esa inflexibilidade pois dos que marcan as normas de rehabilitación. Home, ten que ser caro porque cos materiales que lles obligan a usar específicos son bastante máis caros que os que se utilizan nas construcións modernas. Home, supoño que sí. Ahora a construción, todo referente á construción, o que oigo é que sí, que está polas nubes. Pois supoño que sí que resultará caro, pero merece a pena, porque unha cidade de peregrinación mundial, supoño que será sempre diñeiro ben invertido. Home, si, eu penso que resulta caro
porque é unha cuestión de que son materiais vellos, que non é o mesmo unha construción de anos anteriores que as que se fan agora, entón creo que debería facerse con subvencións ou algo así. Bueno, sale caro, pero es barato. Al final, pues que una cosa es una cosa bien hecha, bien bonita, y aquel que hace así, sale barato siempre. Porque exigen cosas que no deberían de exigir. Por ejemplo, si estamos con la modernidad de que no se plante fuego en una casa, ¿por qué exigen tanta madera? Porque con una cerilla planta fuego en la madera. Y podían rehabilitar por fuera, que quedara bonita por fuera, con unas ventanas de madera, cosas de eso, pero el piso... Eu penso que todo o tema de vivenda está caro. Os materiais, porque me imagino que habrá que poñer os materiais como di o Concello. Me imagino que non se podrá poñer as ventanas de colores ou así. Gratis non se fan as cousas, non? Home, a rehabilitación do casco antigo porque vai suxeta a normas do casco histórico. Entón, claro, os materiais e todo, pois, lógicamente son máis caros, as madeiras e todo é máis caro. A mí ainda non me quedou claro se a xente na rúa pensa que a arquitectura e que a rehabilitación pois é algo caro ou algo barato, pero recuperamos a Ramón Fernández Armida do Consorcio da área de rehabilitación do Consorcio de Santiago. Parece que comentemos un pouco en Quisa e así imos mirando. Ti me dicías ao principio do programa, ti me dicías aquelo de ao principio a xente pensa, o primeiro que nos decían era quero botar placa, ao principio hai 2 minutos que non lo dicían na Quisa. A muller argumentaba que claro, que tiras un misto e que prende todo o lume. Vamos a ver, tiras un misto e prende, nunha casa, nunha vivenda, tiras un misto e prende lume. Onde prende lume? Evidentemente prende lume nas cortinas, nos muebles, na roupa, aí é onde prende lume. E a resistencia ao lume é maior, vamos a ver, non a resistencia, unha estrutura de madeira non colapsa, non se cae hasta que os elementos que sustentan, é dicir, que as vigas e pontos vayan ardendo e perdan a sección, vayan perdendo a sección hasta que chega un momento en que colapsa. Xa poden estar queimando 3 días seguidos, non? Justamente. Por contra, unha estrutura metálica colapsa no momento en que no interior se alcanza unha determinada temperatura e además colapsa de golpe. É dicir, que conta unha historia, un profesor moi conocido por nós, que fai anos que había ardido, creo que era un edificio de galerías preciadas en Madrid, creo recordar, que había unha parte que era estructura de formigón e había outra parte que tiña estructura de madeira. Entón se incendiou o edificio, entón os bombeiros entraron pola parte de madeira e pasaron ao que era a estructura de formigón. En ese momento esa estructura colapsou. É dicir, unha estructura de madeira por un incendio non colapsa, arde. Entonces hai un tempo, unhas horas, que podrás evacuar, que se podan tomar as precaucións, pero non colapsa por unha subida brusca na temperatura que é o que ocorre nun incendio. Por que a xente ten tanto medo aos chans de madeira, a inestabilidade dos chans de madeira? Porque a madeira arde, digamos que é indiscutible, entón a madeira arde, pero non hai, además, é que nun incendio a estructura, no momento en que empeza a arder, é dicir, o calor producido polo incendio fai que esa madeira perda a humidade, entón